Que tal, como están? Benvidos e luns e comezamos unha semana conversando cos voceiros municipais en Santiago. Xe acompáñanos o voceiro do BNG, Rubén Cela. Rubén, benvido, moi boas. Moi boas. Imos comezar por ese pleno que se celebrou o pasado venres, un pleno bastante longo, con moitos puntos, e un pleno, ademais, onde se facía efectiva esa renuncia de Ángel Currás como concelleiro, que, por certo, non pasou a despedirse da sesión. Pois a verdade é que non? Despedímolo xa ausente. En calquera caso, pois, o noso que agardamos é que se normalice dunha vez esta situación, que non é moi normal, e que xa se nos anuncie para o mes de xaneiro pois unha nova reestruturación que será a enésima do goberno, que a incorporación de Maite Cancelo, que será a enésima persoa pois, non eleita nas urnas, que pasará a formar parte da corporación, e todo eso a tan só 5 ou 6 meses das eleccións municipais. Por lo tanto, a ver se acabamos dunha vez, e a ver se acaba dunha vez tamén este mandato e se pode recobrar a normalidade institucional no Concello. Esa reforma refírese, porque o alcalde decía de alguna forma que algún axuste si se vai a facer unha vez que se incorpore esta concelleira, porque lle preguntaban algúns compañeros xornalistas se ia manter esa concellería de Relacións Institucionais, que era que ocupaba Ángel Currás. Parece que pode haber un cambio. Sí, o que pasa que se se consuman as informacións que se viñeron dando ata agora, que colocan a señora Maite Cancelo pois, ao fronte da Concellería de Servicios Sociais, fíxese vostede que será a cuarta concelleira do Partido Popular neste mandato que ocupa esa responsabilidade, non? E iso crea un perxuicio gravísimo para os veciños, para as entidades sociais, pois que pasan prácticamente o mandato presentándose de novo a un novo concelleiro. Non sabes quen é o teu interlocutor, cousas que tiñas acordado co concelleiro anterior, pois hai que volver a negocialas co seguinte, pois porque non estaban escritas ou porque eran acordos de palabra e demais, e en definitiva eu creo que é unha barbaridade, non? Porque ao final calquera persoa necesita uns meses de adaptación para coñecer o servicio, para coñecer os funcionarios, para coñecer as entidades, para coñecer os problemas, e ao final pois, pasa o mandato e bueno, hai ámbitos, como ese en concreto de servicios sociais, onde te atopas que en un mandato pois, tes nada máis e nada menos que 4 interlocutores diferentes. Bueno, pois a ver finalmente como queda esa cuestión. Imos pasar a un dos puntos importantes que tiña este pleno, que se celebraba o pasado venres, como dicimos. O punto fundamental era a aprobación dos orzamentos que presenta o Goberno local para o 2015. Aprobaronse esas contas cos votos a favor do PP, votaron en contra tanto o PSOE como o BNG. Dende o BNG califican as contas como que están cheas de mentiras, era o que dicían vostedes. Por que? Bueno, sobre todo, medias verdades que cando se fala de cifras e de orzamentos, pues, en moitas ocasións equivalen a mentiras, non? Pero, desde logo, do que están cheos é de propaganda, non? O que é evidente que son unhas contas con un carácter claramente preelectoral, non? En calquera caso, creo que é moi significativo que a única medida nova e a única medida, eu neso entendo que sí que é positiva, que recollen estes orzamentos con respecto ás contas do ano anterior, esa mal chamada renda social, digo mal chamada porque realmente non é unha renda, non é unha risga bis, unha subvención puntual nun momento puntual para determinado tipo de colectivos sociais que están a pasar pois, as penurias propias de quen ten que pagar os pratos rotos dunha crise que eles non provocaron. Non? Bueno, esa medida, que para min é o mellor das novidades que recollen estes orzamentos, pois non deixe ser curioso que esa medida estrela que propón o Partido Popular pois é unha proposta, neste caso, pois, do Bloque Nacionalista Galego, non? Realizada durante varios anos consecutivos, que nunca tivo a ben o Partido Popular tela en conta e, casualmente, pois, a ten en conta a 6 meses dunhas eleccións municipais. Non? Bueno, en calquera caso, sexa por convención, sexa por electoralismo, eu alégrome de que se recolla, porque eu creo que é unha medida na boa dirección, que é a que defende o BNG. Nos o que sempre defendimos é que o primeiro nunha situación de crise como a que temos teñen que ser as persoas, o resto é secundario. O primeiro son as persoas. E nun contexto en Santiago onde tes a 22.000 personas en risco de exclusión social, das cales 4.000, nada máis e nada menos que 4.000, están nunha situación de pobreza extrema, pois a prioridade da administración pública ten que ser atender esas persoas. Nese sentido, o BNG o que propuña era dous tipos de actuacións que para nós eran complementares, non? Por unha parte, poder establecer unha serie de rebaixas ou exencións nos tributos, nos impostos de tipo municipal para ese tipo de colectivos, para parados de longa duración, para vivendas, unidades familiares onde non chegaran o IPREN ou para pensións mínimas,
e ao mesmo tempo unha liña de axudas específica do Concello dirixida especificamente a eses colectivos, complementará a outro tipo de axudas, non? Que é un pouco, pois, máis ou menos o que se puxo en marcha, non? Ata agora o Partido Popular o único que fixera pois, fora aumentar as subvencións nominativas a entidades sociais que traballan no ámbito dos servicios sociais. Nos apoiamos no seu día que se aumentara, por exemplo, a subvención á cociña económica ou ao albergue de Xoán 23. Agora, eso non pode ser ápice para que o Concello abdique das súas responsabilidades. O Concello de Santiago que non pode aspirar como máximo a ser cofinanciador de obras caritativas, de obras sociais. Non, isto non é un problema de caridade, é un problema de xustiza social. Entón, nese sentido, parecenos ben esa dirección, parecenos insuficiente e haberá que ler a letra pequena, non? A letra pequena é realmente como se vai a tramitar este tipo de axudas, que colectivos finalmente van a poder acceder a esta axuda, cal vai ser a cuantía media, e demais, porque moito nos tememos que 600.000 euros se van a quedar moi cortos, non? Polo resto, pois eu creo que o que teñen é moito fume, non? Cando tes orzamentos que contemplan, por exemplo, investimentos plurianuais, dinos o Concello de Facenda, non? É que vamos a gastar 3 millóns na estación intermodal. Sí, pero que les a letra pequena e dices, casualmente, para o ano 2015, deses 3 millóns, só se contemplan 100.000 euros, dos que xa tes a certeza que se van a gastar cero, non? Ou o mismo que a reforma do Estadio de San Lázaro, ou o mismo que a reforma do auditorio, pero que aínda é peor, é que nin siquiera hai unha partida orzamentaria asegurada. Iso vai depender de que o Concello venda ou non venda parcelas municipais, non? Por outra banda, pois o que nos intenta vender, pois o Concello basicamente, pois é que por unha suposta boa xestión, pois consiguen facer uns orzamentos expansivos, sociais e demais, non? Pero despois vemos que no capítulo de emprego, por exemplo, pois hai menos recursos do que se va a gastar en publicidade por internet na empresa pública de turismo. Pois non parece que sexa precisamente o emprego unha prioridade, sobre todo cando non contempla ningún tipo de plan de emprego, por exemplo, específico, juvenil, como propuxemos nós no pleno municipal e como se aprobou por unanimidade, non? E sobre todo, pois a mentira máis grande, non? Aquí non hai unha boa xestión, non? Aquí o que hai é, en termos futbolísticos, patadón para arriba, non? Aquí o que están facendo o Partido Popular é deixar as débedas pendentes de determinado tipo de endevedamento a longo prazo aos futuros gobernos. Non? E, por lo tanto, o que temos é un endevedamento que fixo o Partido Popular, nomeadamente o señor Conde Roa no seu día, a longo prazo, por máis de 12 millóns de euros, que naquel momento non facía falta, e ahora mesmo pois, o que están vivindo é precisamente dese endevedamento que non facía falta, un tipo de xuro moi alto, e desde logo non se lle pode chamar boa xestión a ese tipo de prácticas, ou, por exemplo, o feito de que de cada 100 euros que tivo disponibles todos estes anos o Partido Popular para facer investimentos en Santiago, para arranxar rúas, para facer investimentos productivos que xeran postos de traballo, que xeneran dinamismo económico, só foi capaz de executar 30. É dicir, quedaronlle 70 euros sin executar, pero non porque quixeran aforrar, non por ningún tipo de plan de axuste, sino por absoluta e llana incompetencia e incapacidade de planificar cousas e executalas. Eso, evidentemente, non é propio dun bo xestor. Polo tanto, non están nada de acordo, digamos, con ese titular de que son os orzamentos con maior gasto social dos últimos anos, que era o que presentábanos así de alguna maneira, non? Non é certo, quer dizer, nin é certo que sexan uns orzamentos expansivos, nin é certo que sexan os orzamentos que rematan ca débeda municipal, nin é certo que sexan uns orzamentos dinamizadores da economía, non? Esos son titulares que dá o Partido Popular, que quedan moi ben na prensa, pero a pouco que se remexe un pouquiño nas cifras e se estuden un pouco as cifras deste orzamento, pois ves que o que hai é fundamentalmente fume, non? E o que hai é adiar os problemas para os futuros gobernos. Por lo tanto, eu creo que o que denotan estes orzamentos é que o Partido Popular non ten un modelo claro de cidade, non ten un proxecto de futuro, non ten unha folla de ruta a medio e longo prazo do que quere facer con Santiago, e o que denota tamén pois é unha pésima xestión, non? Unha pésima xestión que se intenta enmascarar pois simplemente con un titular dun remanente de tesorería positivo puntual ou un superávit puntual nun ano que non é en absoluto o reflexo real da saúde económica e financiera do Concello de Santiago. De feito, non sei se sorprendeu esa celeridade de alguna maneira en presentar os orzamentos en 4 meses o que é este novo goberno de Agustín Hernández. Parece que nestes 4 meses elaboraron eses orzamentos, aínda que se supón, así o dixo o alcalde, que había aspectos que xa estaban traballados de antes, pero non sei se lles pareceu
moi rápido ou se lles sorprendeu que os presentaran xa? Non, quer dizer, o sorprendente era o que viña pasando ata de agora, o sea, que se cumplan cos prazos que marcan a lei non debería sorprender a ninguén. Quer dizer, o que sorprendía é que en anos anteriores, tendo maioría absoluta o Partido Popular, aprobáramos as contas no mes de agosto do ano seguinte. Eso era o sorprendente, non? Que se aproben en tempo e forma, máis ou menos, pois non debería sorprender a ninguén, non? Eu, en calquera caso, creo que esa celeridade é motivada precisamente por esa componente preelectoral, non? Si o Partido Popular concibe estes orzamentos non como unha ferramenta útil para Santiago, sino como unha ferramenta útil para a campaña electoral do Partido Popular, pois é evidente que canto antes os tivera, pois serían máis útiles para poder vender e para poder facer propaganda antes dese proceso electoral que temos dentro de 6 meses, non? Por lo tanto, pois eu creo que entra dentro desa lógica preelectoral. En calquera caso, para min o fundamental, nin cando se aproban en tempo, nin cando se aproban con retraso, para min o fundamental dos orzamentos non é que se aproben 2 meses antes ou 2 meses despois. Eso, ao final, é bastante indiferente. O fundamental é o que levan dentro, non? O espírito desas contas, porque, ao final, un orzamento o que nos dibuxa é un pouco cara a onde quere un goberno levar a cidade, non? E desde logo, o dibuxo que nos dan estes orzamentos, pois non é nada positivo para Santiago, non? O que sigue é consolidando unha situación de total estancamento en termos económicos e en termos sociais para Santiago de Compostela. Cando se presentaron eses orzamentos deuse unha situación cando menos curiosa, vostede mesmo confirmaba agora tamén aquí, que esa renda social ou renda de solidariedade, como tamén lle chamaba o goberno local, fora unha proposta do BNG, pero resulta que tamén Paco Reyes decía que fora unha proposta do PSOE, a fin de contas, tampouco é o máis importante, non? O caso é que haxa certas medidas. Pero non sei se vostedes teñan coñecemento que tamén o PSOE propuxera unha renda deste tipo. Vamos a ver, aí hai coincidencias, non na literalidade, pero sí que existen coincidencias entre propostas que teñen realizado os diferentes grupos da oposición en materia, sobre todo, que ten que ver con bonificacións e exencións fiscais. É certo que tanto o Partido Socialista como o Bloque Nacionalista Galego teñen realizado diferentes propostas ao longo destes últimos anos nese sentido. Eu, en calquera caso, non teño ningún problema aquí. Eu nunca entendín a política como unha cuestión de buscar a paternidade. Eu creo que é o de menos, non? Incluso é o de menos que saca adiante a medida do Partido Popular. Se a saca o Partido Popular, pois benvida sexa a medida. A mí o que me importa é que hai determinadas persoas que están a pasar moi mal neste momento, que teñen moitas dificultades, xa non para chegar a final de mes, sino para chegar a principios de mes, e que nese sentido as administracións públicas se teñen que volcar, non? E, bueno, pois o Concello de Santiago creo que podía facer máis do que facía, e incluso creo que o que se vai facer é insuficiente tendo en conta a dimensión e a urxencia que ten ese problema. Por lo tanto, a min a paternidade, se chego a verdad, dame igual, o que me importa é que se faga, non? Por que se fai agora e non se facía hai 2 anos ou 3? Bueno, eso haberá que preguntarle ao Partido Popular. Personalmente, creo que é evidente porque hai un proceso electoral ás portas, non? Pero, bueno, como che decía antes, para mí o importante é que se faga, creo que unha medida na dirección correcta, aínda que creo que tamén se está vendendo dun xeito un tanto demagóxica e electoralista por parte do Partido Popular, a comezar, como che dicía, polo propio nome, non é unha subvención puntual, non é unha renda, como pode ser a risga da Xunta de Galiza, e iso pode chamar algún tipo de confusión, como teño comprobado algunha xente que pensaba que se trataba de outra cousa, non? Unha subvención puntual para axudar eses colectivos, que haberá que ver exactamente que colectivos son, non? Bueno, porque ademais, precisamente, podería, non sei, chocar de alguma maneira coa risga, non sei, haberá que ver... A mí é unha das cousas que máis me preocupa desto, non? O que agardo é que o goberno municipal, que formaliza esta proposta e que inclúe os orzamentos, teña isto ben estudado, non? Porque a mí tamén me dá a impresión, sin ser ningún experto na materia, de que podría ser incompatible con outro tipo de axudas, como pode ser unha prestación da risga, non? E iso, pois a ver se o remedio vai ser peor que a enfermedade, non? A ver se algunha persoa que xa recibe este tipo de prestación lle suporía algún tipo de incompatibilidade ou demais, non? Eu supoño que o goberno municipal iso terá estudado e terá estudado como salvar ese tipo de situacións para que isto realmente sexe un reforzo e unha coaxuda e non sea un problema engadido para
para estas persoas, porque é evidente que entre os perceptores potenciais, pois non todos serán receptores de risca, pero seguro que vai haber unha parte importante que sí que o son. Pois haberá que ir vendo finalmente como se vai desenvolvendo esa renda. Outro punto no que tamén facían moito fincapé dende o goberno local, que parece que hai unha aposta clara polo turismo, unha insección importante tamén para a promoción turística de Santiago. Non sei se consideran tamén que é un punto importante, que sí é necesario investir neste aspecto. A min pareceme importante investir en materia turística, pareceme que hai que facer unha política turística diferente a que se ven facendo, e eu creo que o modelo de turismo que se merece Santiago deberá ser diferente o que se está promocionando en moitas ocasións, non? Ahora, o que me parece moi discutible son as prioridades. Mira, antes falábamos desa axuda social. Esa axuda social ten un orzamento de 600.000 euros. 600.000 euros. Ben, para todas as actividades que teñen que ver coa promoción de emprego, que debería ser a outra gran prioridade, hai 1.000.000 de euros. Sabes canto hai para anuncios en internet da empresa pública de turismo? Pois, se non me falla a memoria, sobre 1.400.000 euros para banners de internet en páxinas de turismo. Entón, bueno, eu creo que as prioridades salta a vista cales son, non? Bueno, nós desde logo invertiríamos eso. Para mí a prioridade sería esa renda social, serían as políticas activas de emprego, e en concreto con un plan de emprego juvenil específico, e despois, se hai posibilidades, pois miraremos de atender un sector que eu en absoluto minimizo, porque hai que pensar que detrás desa promoción turística certamente hai un sector como da hostelería, pois que dá emprego a máis de 3.000 persoas en Santiago e que representa pois en torno a un 20 e pico % do Produto Interior Bruto de Santiago, e por lo tanto é evidente que esa promoción é importante, a profesionalización do sector e demais, non? Eu creo que sinceramente non se están facendo as cousas todo ben que se deberan. Unha, porque esa falta de profesionalización e esa falta de desestacionalización do turismo o que provoca é que se sean postos de traballo tremendamente precarizados. Ti pensa que hai unha parte moi importante da hostelería de Santiago que pecha 4 ou 5 meses o ano. E, por lo tanto, se ti tes un cociñeiro, se tes unha serie de traballadores que tes que botar á rúa 4 ou 5 meses o ano, pois eso, evidentemente, pois non garante unha estabilidade e unha profesionalización mínima, non? E cando estás falando duns precios medios moi baixos a respecto ao que é a media do Estado e de Europa, pois tamén estás falando de que a plusvalía, o máis valor que esa actividade xenera e que debería reinvertirse outra vez na cidade, pois tamén é menor da que debera, non? E despois eu creo vamos a un modelo de turismo pois máis que de turistas, de visitantes e de excursionistas, non? Que está ben que a xente nos visite, pero eu creo que deberíamos apostar por outro modelo de turismo, por un modelo de turismo de maior calidad, con maior número de pernotacións, que deixe, desde logo, máis recursos na cidade, que busque determinado tipo de cousas pois, que aporten máis valor á cidade, non? E que non convertan pois, Santiago pois, nun parque temático e con un turismo pois, dunha calidad moi relativa e que crea serios problemas tamén para a propia convivencia da cidade, non? Pois deixando a marxe os orzamentos, e agora que tamén mencionaba o do parque temático, unha das ideas que ten este goberno local, ou así non o ten trasladado, é revitalizar de alguna forma o casco histórico, a zona vella de Compostela, que non sexa un parque temático para turistas, senón que a xente poida vivir na zona vella, facer vida aquí no casco histórico. Por iso vai haber unha revisión do plan especial do casco histórico. Xa se adxudicou a unha empresa ese traballo que durará 3 anos. E vostedes creen que fai falta facer unha revisión dese plan agora mesmo? Eu creo que sí, e ademais creo que a reforma das máis importantes que se poden facer en Santiago nas próximas décadas, non? Agora o problema é en que dirección vai a ir, non? Pero claro, con ese objetivo xenérico podemos estar todos de acordo. Eu creo que o objetivo fundamental é priorizar todo o que ten que ver con unha maior ocupación habitacional da zona histórica. O que hai que buscar é que medidas hai que acometer para recuperar poboación na zona histórica. Desde o ano 97, a cidade vella pois, perdeu en torno a 3.000 veciños e veciñas, non? E o que está claro que vamos cara a un camiño pois, que é moi perigoso, non? Perder poboación,
gañar comercio moi vinculado ao turismo, sexa de recordo, sexa de hostelería, e incluso pois, vamos por outro camiño tamén moi perigoso, que é o tema das oficinas ou incluso a posibilidade de plantas comerciais de todo o edificio, que o que fan, como temos visto en moitas cidades europeas, é que ás 8 da tarde, pois, cando se baixa a persiana, pois, prácticamente parece un deserto a zona histórica. Non? Entón, nos con ese principio de recuperar veciños e recuperar a cidade histórica e unha cidade histórica viva, por suposto que estamos de acordo. Non? A mí o que me mete un pouco máis de medo é escoitar a palabra flexibilización en materia urbanística cando está en boca do Partido Popular, non? Porque, por desgracia, con este goberno xa vivimos varias experiencias de que significa para o PP flexibilizar, non? O PP entendía que había que flexibilizar a normativa de terrazas. E para que valeu? Pois para cosas como a que vimos en Portafaxeira, non? Nos por ese tipo de flexibilización, desde logo non estamos, non? O PP decía que había que flexibilizar a normativa de rotulación e de propaganda. E para que valía? Bueno, pues para que se permitiran facer cousas en Santiago que ata agora estaban prohibidas, afortunadamente. Non? Por lo tanto, flexibilizar, bueno, haberá que mirar exactamente para que. Que o que é evidente? Que para gañar poboación na cidade histórica ten que haber servicios. O que quere todo o mundo é vivir nas mellores condicións posibles, e hoxe en día iso implica pois, ter unha boa conexión de internet, poder ter gascidade, ter un supermercado relativamente cerca onde poder facer a compra, ter un centro de saúde relativamente cerca, ter servicios culturais, etc. etc. Non ter molestias de ruidos exageradas, toda unha serie de cuestións que se teñen que dar. Eu parto de que un auténtico luxo e un privilexio poder vivir nunha zona histórica que é patrimonio da humanidade e en concreto nunha zona tan absolutamente espectacular como é a zona histórica de Santiago de Compostela. Non? Ahora, eso ten que ir acompañado pois, de outra serie de cuestións. Que significa esa flexibilización? Pois veremos que propostas nos fan desde ese estudo de arquitectos. Non? Nos, desde logo, cremos que o plan especial anterior foi moi positivo, que ten sombras, como calquer tipo de actuación, de tipo urbanístico, pero, desde logo, creo que as luces foron moito máis grandes que as sombras. E iso é o que permitiu recuperar tanto pois, a zona histórica de Santiago, poñela en valor e que sexa tan recoñecida e prestixiada incluso a nivel internacional. Entón, non tiremos pola borda todo o traballo realizado durante estes anos que nos teñen colocado nesta situación. Eu digo, aprender do pasado, do que se fixo ben, porque se fixeron moitas cousas ben, mirar que cousas se poden facer mellor e, desde logo, ter moito cuidado con ese termo de flexibilización e mirar exactamente que é o que se vai flexibilizar, porque de pouco vale simplemente conservar fachadas se despois de fachada para dentro hai barra libre. Non? Eu creo que barra libre non pode haber e que, por tanto, teñen que estar moi justificados os cambios que se fagan na normativa daqui en diante. Está se nos acabando o tempo, pero non podo deixar que marche sen valorar esa cabeza de lista outra vez que vostede por parte do BNG, polo tanto o candidato que presenta o bloque ás eleccións municipais á alcaldía, outra vez, como vive outra vez a experiencia? Bueno, pois vivo con moitísima responsabilidade e para mí un orgullo, non? Que os meus compañeros e as miñas compañeras pois, volvan a depositar a confianza na miña persoa para encabezar o grupo de persoas que vai a representar o Bloque Nacionalista Galego diante dos veciños de Compostela. Non? Eu creo que o BNG iniciou un proceso que non ten marcha atrás, que é un proceso de maior apertura, de resintonizar ca nosa base social e electoral, pois, ca que nos últimos anos pois, perdéramos esa sintonía, e iso que provocou é que fóramos un proceso de asambleas abertas onde non só participamos militantes do BNG, sino todas aquelas persoas que quixeron facelo, que estaban interesadas en dar o seu punto de vista, e iso se materializou pois, nunha candidatura que é unha candidatura mixta, non? BNG, asambleas abertas onde vamos militantes do Bloque Nacionalista Galego e persoas de Santiago que non son militantes do BNG. Entón, eu creo que é unha candidatura, personalmente, creo que moi boa, moi completa, con perfis moi diferentes, con persoas que veñen do asociacionismo veciñal, xente que ven dos movementos sociais, do pequeno comercio, do mundo da cultura e, en definitiva, xente moi integrada en Santiago, moi coñecida, algunha dela, e moi recoñecida e prestixiada no seu ámbito profesional ou no seu ámbito territorial e, en definitiva, pois, asumimos isto con moita ilusión. No plano personal, pois é unha decisión difícil porque
este tipo de responsabilidades pois exixe moita disponibilidade e moita dedicación, pero, bueno, unha vez que das o paso e dis que sí, pois o asumes coa máxima das ilusións e con algo máis de seguridade, non? Porque despois destes 4 anos, pois coñeces algo mellor o funcionamento do propio Concello, coñeces mellor Santiago, os problemas que ten esa cidade e, por tanto, tamén tes máis seguridade a hora de abordar as posibles alternativas e as solucións aos problemas cotiás que teñen moitos veciños e veciñas. Por tanto, bueno, non estamos moi contentos, creo que o estamos facendo ben, creo que o Bloque Nacionalista Galego ten o aval de 12 anos en diferentes gobernos municipais e o aval tamén do traballo feito na oposición, e iso que terán que xulgar os veciños e as veciñas. Nos, desde logo, intentaremos por toda a carne no asador presentar unha boa alternativa para Santiago de Compostela cas mellores persoas posibles, e desde logo espero que a partir de maio pues, podamos empezar a darlle a volta á situación e sacar a Santiago da parálise na que hoxe se atopa. Serán caras coñecidas porque os outros candidatos serán Agustín Hernández por parte do PP, o actual alcalde, e tamén xa sabemos que o candidato do PSOE será Paco Reyes, que foi elixido onte pola militancia do partido, non foi Mercedes Rosón a outra candidata, non foi a elixida. Que lle parece a vostede? Bueno, eu son moi respetuoso cos procesos internos do resto dos partidos. Eu que sí que creo que os procesos teñen que ser democráticos, teñen que ser transparentes, como sempre foron así no Bloque Nacionalista Galego, e eu creo que a sociedade non pode pasar por menos, non? Que os partidos políticos que os representan teñan un funcionamento democrático, transparente e claro, non? E nese sentido, pois eu non teño outra cousa máis que respetar pois a vontade da militancia do Partido Socialista, pois que elixiu unha persoa pois para encabezar a súa candidatura, e en calquera caso pois que o faga o mellor que poida, non? Bueno, pois como decimos, van ser tres caras coñecidas finalmente, Rubén, Paco e Agustín Hernández. Rubén, como sempre, moitísimas grazas por estar aquí con nos. Nada, moitísimas grazas a vos. E nos xa rematamos aquí tamén o programa, mañá voltamos con máis entrevistas no Preguntoiro. Graciñas por atendernos.